Ola, hoxe estamos con Lidia Veiga, unha veciña da Arzúa, e íbamoslle facer unha serie de preguntas. Bueno, Lidia, contanos un pouquiño sobre os estudos que necesitamos para facer dobraxe, que nos falaches antes que necesitamos xente para dobrar nova. Contanos un pouquiño. Efectivamente, necesitase voces novas que falen en galego porque non habelas hailas, pero non se dedican profesionalmente a isto. Porque eu penso que hai unha falta de información sobre que é unha posibilidade de doblar en galego. Existe esa profesión, é moi necesaria ter a posibilidade de que haya produtos en galego doblados. Eu, no meu caso, estudei arte dramático, pero non me especialicei en dobraxe en arte dramático, que foron os 4 anos de carreira, sin interpretación, que son as bases como moi importantes para poder afrontar un personaxe ainda que sea solo vocalmente, e despois fixen cursos de dobraxe, que os fan pois, os diferentes estudos onde se dobran, ofrécenos. Si tedes ganas de aprender a dobrar, avisádeme, que son veciñas, estou ao lado, e digo onde podedes perfectamente aprender a dobrar, que se necesitan voces novas que falen o galego, que o defendan, non só que o falen, sino que o entendan, que o poidan transmitir en galego, que isto tamén é moi importante, que crean profundamente en que a palabra en galego é algo importante e se necesita transmitir. Para ti, que é o galego? Pois para min o galego é casa, é familia, é amigos, é a miña vida, é a miña profesión, é a ferramenta máis importante que teño a nivel comunicativo. Si me quitan a fala, seguiría sentindo en galego por dentro, non sei se me explico. Entonces, é a maneira que teño de comunicarme que é das cousas máis importantes que teño como ser humano. En castelán, en inglés, en francés, en calquer outro idioma, podería comunicarme? Sí, pero non desde o sentimento, porque estou conectada ao idioma desde algo moi radical e emocional. Entonces, é eso, casa. E con que traballo a nivel profesional dos que realizaches te quedarías? Iso é unha pregunta moi complicada. Pois mira, vouche dicir un de cada, vale? Por exemplo, de dobraxe, creo que me quedo con Ladybug, que acabo de rematar de doblar e foi como o meu traballo de personaxe protagonista así máis importante. Logo de teatro, con Iribarne, que é unha obra que aínda levamos 2 anos de xira, e creo que incluso acabamos de levar o concepto da nacionalidade galega a Uruguai, que para min creo que é das cousas máis importantes que está sucedendo con esta obra de teatro é que falamos da historia de Galicia e alguén de Getafe, alguén de Alicante pode chegar a conocer esta historia porque realmente se desconoce, se xa é desconocida para os daqui, imagínate para os da fora, non? Entón, creo que foi un proxecto que me encheu moitísimo a nivel personal e profesional. E logo, por exemplo, de radio, pois o exército meque, que é importante rodearse de amigos e tamén pois, facer este tipo de cousas, non? A nivel comunicativo. Xa está, senón seguiría eu aquí falando da bella vida, tampouco é plan. E que, por último, que consellos nos das ás novas xeracións para difundir o galego? Falalo, sentilo como un lugar seguro, como ese sitio dende o que te podes permitir falar e expresarte da mellor maneira posible, saber que podedes encher todo tipo de lugares falando galego igual que con outro tipo de idiomas, redes sociales, a tele, a radio, os medios, imagínate, pois, eres xornalista, pois é moi diferente ser xornalista, falar en galego e ter esa perspectiva, pois falalo en castelán, que o galego non pecha portas, que chas abre, que non fai falta marchar para traballar aquí, e non só co traballo, senón que, pois eso, que sexa un lugar seguro para vos, que o faledes tranquilas, porque vos pertenece e é voso. Vale, pois moitas gracias. A vos. E hasta aquí as preguntas.